O sector vitivinícola das Rías Baixas xa pensa na vendima. Calculan que a recollida da uva comezará entre o 10 e o 15 de setembro. A previsión é que a colleita sexa ao redor dun 7,5% inferior á do ano pasado, roldando os 41 millóns de kilos de uva. Que tal? Moi boa noite. De seguido ampliamos esta información antes titulares. A Policía Local de Ribeira detivo un condutor borracho que circulou en sentido contrario pola avenida do Malecón. Intentou saltarse un control policial emprendendo a fuxida de xeito temerario por esta rúa. Os traballadores da recollida e limpeza no Concello de Pontevedra denuncian a precariedade do servizo. Explican que o contrato está prorrogado dende o ano 2012, polo que os medios son insuficientes. Pontevedra celebra o éxito das festas da Peregrina deste 2024. A cidade encheu todas as actividades propostas na súa programación para a Semana Grande. Milleiros de persoas volveron darse cita onte domingo en Cabo de Cruz para asistir á festa de exaltación do Mexillón. A cita gastronómica regresaba despois de 8 anos sen celebrarse. Estamos nas novas do día, comezamos. A Policía Local de Ribeira informou da detención dun condutor en estado ebrio que circulou en sentido contrario pola avenida do Malecón. Segundo informaron fontes policiais, o infractor intentou saltarse un control policial emprendendo a fuxida de xeito temerario por esta céntrica rúa. Pero a ousadía deste condutor continuou unha vez que os axentes lograron pararlle o vehículo, intentando escapar a pé, momento no que foi interceptado. As probas de alcohol que lle realizaron deron resultado positivo. Está acusado de varios delitos contra a seguridade viaria e desobediencia, resistencia e atentado aos axentes da autoridade. Detido un veciño de Poio por un caso de violencia doméstica. Segundo informou a Policía Local, axentes do Corpo colaboraron coa Garda Civil na detención dun mozo acusado deste delito. Tamén doutro de quebrantamento de condena por non cumprir cunha orde de afastamento vixente cara a unha vítima de violencia de xénero. Os axentes tiveron que acudir a unha vivenda alertados polo 112. Foi ali onde procederon a detención deste home para dar protección ás vítimas. Tamén instruíron dilixencias para o seu paso a disposición xudicial. Os traballadores da recollida e limpeza no Concello de Pontevedra denuncian a precariedade que sofren no servizo. Dende o Comité de Empresa explican que o contrato está prorrogado dende o ano 2012, polo que non se axusta ás necesidades actuais da cidade 12 anos despois. Aseguran que as ampliacións realizadas até de agora foron raquíticas, tanto no referente ao persoal como á maquinaria. Simples parches, din, pero sen ánimo de afrontar as necesidades en profundidade e con visión de futuro. Actualmente teñen que afrontar unha tarefa que consideran imposible de abordar cos recursos dos que dispoñen. Fan finca apenas sobrecarga do traballo cotiá ao que se lle suma nestas datas o incremento motivado polo período estival, algo que está a afectar o servizo que poden prestar. Por iso aseguran entender as críticas que fai a veciñanza, aínda que matizan que deben estar dirixidas á empresa adxudicataria e ao Concello de Pontevedra. Ante esta denuncia do Comité de Empresa do Servizo de Limpeza, o edil responsable da área no Concello de Pontevedra recoñeceu as complicacións da situación actual. Xaquín Moreda explicou que o Goberno leva 3 anos traballando para sacar adiante o novo contrato que duplicará o orzamento anual asignado. Tamén defendeu que o Concello mantén un diálogo constante coa empresa adxudicataria Precero. Somos conscientes da situación levamos 3 anos traballando para sacar un novo contrato, aínda que este contrato que estamos se foi mellorando e foi aumentando as cantidades, estamos nunha situación provisional e mentres que non se saque o novo contrato. Este novo contrato sí que vai ser unha revolución, vai se duplicar a cantidade que se asigna anualmente. Xa se quedara deserto, xa fora explicado no seu momento, pero seguimos traballando para intentar corrixir esta situación de provisionalidade.
A algo menos dun mes do inicio da vendima, Rías Baixas prepárase para o remate da campaña. Actualmente o viñedo está na fase de maduración, co envero xa comezado. Un momento no que a uva pode ser sensible á aparición de podremia provocada polo fungo da botrite. Dende o Consello Regulador da Denominación de Orixe calculan que se recollerán ao redor de 41 millóns de kilos de uva, un 7,5% menos que o ano pasado. Nos viñedos de Rías Baixas, a cor verde das uvas está comezando a deixar paso o amarelo dourado tan característico da variedade albariña. A fase de maduración avanza e o envero comeza a facer acto de presenza, un momento no que o froito é sensible á botrite. Debido a choivas intensas, cerca de agora a pel da uva está moi blandiña e pode ter problemas de botrite se en caso chovera demasiado. A polilla, se algunha polilla pois non foi ben controlada, pois sí que pode facer un oco na uva e por aí empezar unha botrite, ou incluso pola sequía, que agora poidan cair aguas en gran cantidade e esa uva que este xa moi madurando poida desprenderse e tamén provocar unha pequena botrite, non? Dende o sector estiman que a vendima estará en marcha a mediados de setembro, entre o 10 e o 15. Os esforzos dos viticultores e das adegas céntranse agora nos preparativos. A nivel de tratamentos eu creo que xa os máis ou menos case todas as adegas xa recomendaron aos seus viticultores, non, que remataran os tratamentos en torno, eu creo que a este fin de semana máis ou menos o 95% están rematados. Os traballos que nos quedan agora que facer prácticamente é mantenimento do suelo, ter o máis limpo posible de ervas o que é o chan para poder facilitar a ventilación, ter a viña ben espuntada, os racimos deshojados, que estén o máximo aireados posibles. Na súa estimación de vendima, o Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas calcula que se recollerá un 7,5% menos de uva que na campaña pasada, ao redor de 41 millóns de kilos de uva. Que hubo problemas de mildio, problemas de corremento de flor, bastantes. Pola sequía tamén teño constancia que os racimos non son grandes, son pequenos, pero, como todo, pois tamén hai parcelas moi boas, con bons racimos, sin mildio, o cual, en general, eu creo que vai ser unha colleita moderada. Mentre se agarda o final da campaña, os técnicos aconsellan preparar os apeiros e o persoal necesario para a vendima. O Concello de Ribeira vende a adxudicar unha nova actuación que ten como finalidade mellorar a eficiencia enerxética en 3 edificios públicos coa instalación de paneis solares fotovoltaicos. Será no novo auditorio municipal, no complexo deportivo da Fieiteira e no edificio da Unidade de Condutas Adictivas. Investiránse preto de 264.000 euros nesta obra con cargo a fondos europeos Next Generation. O Executivo ribeirense informou dunha nova actuación que ten como finalidade mellorar a eficiencia enerxética e a sostenibilidade en 3 novas dependencias municipais, coa incorporación de paneis solares fotovoltaicos. Os edificios nos que a Administración local prevé actuar son o novo Auditorio Municipal, o Complexo Deportivo da Fieiteira e as instalacións da Unidade de Condutas Adictivas, a antiga UAD. Destinará a este fin un investimento de preto dos 264.000 euros, con cargo a fondos europeos Next Generation. Estas 3 instalacións sumaránse tamén ao mercado municipal, no que está tamén previsto actuar. Segundo explicou o propio alcalde, a actuación permitirá xerar un aforro económico importante para as arcas municipais e avanzar así na eficiencia enerxética, coa reducción das emisións de carbono. Acabamos de adxudicar por un importe de 263.000 euros a instalación de paneis solares en 3 edificios públicos, como son, neste caso, o mercado municipal, o edificio da Unidade de Condutas Adictivas e tamén do novo auditorio, así como da Fieiteira. Por tanto, con eso o que estamos facendo é mellorar a eficiencia enerxética dos edificios públicos, reducir as emisións dos gases de efecto invernadoiro, pero que ademais estamos facendo que a longo prazo o Concello de Ribeira vai a aforrar na súa
factura enerxética e, por tanto, estamos investindo para que no futuro os recursos dos ribeirenses poidan destinarse a outras actuacións e non a gasto enerxético. Son actuacións importantes que veñen financiadas con fondos da Unión Europea, neste caso dos fondos Next Generation, e seguiremos actuando así para que a longo prazo o Concello de Ribeira pois sexa un concello eficiente enerxéticamente, pero tamén que eses aforros que consigamos tamén poden reverter a actuacións que necesita a veciñanza. O Concello de Pontevedra máis que satisfeito co éxito das festas da peregrina deste 2024. O edil de festas fixo balance do acontecido na cidade nos últimos días, nos que as rúas e prazas estiveron cheas de xente. Demetrio Gómez destacou a boa sintonía coa que se desenvolveron todas as actividades, con xornadas nas que non se rexistrou ningunha incidencia destacable. Estas festas demostran que, tal e como se ve Pontevedra, que o movimento económico está sendo realmente moi importante, pero sobre todo que son as festas de todos e de todas. Hai un dato que me parece realmente significativo. As festas en Pontevedra son de balde, queremos que sexan gratuitas para que todos e todas poidamos participar. Si fosen actividades de pago, teríamos colgado en todas as actividades o cartel de non hai billetes, non quedan entradas, co aforo completo, como que irades poñer o sold out, porque realmente a cidade estes días botou por fora. Ata este domingo 25 de agosto poden visitar en Sanxenxo a feira de artesanía O Feito a Man. Un total de 21 stands de artesáns galegos en diferentes quendas ubícanse na praza da Fonte de Ramos. Atoparán cerámica, canteiría, instrumentos musicais, coiro, papel, xoiaría ou complementos de moda. A cita busca dar a oportunidade aos artesáns de comercializar de xeito directo os seus produtos, así como dar visibilidade á marca Artesanía de Galicia. Facemos unha pausa para a publicidade e voltamos de contado. Milleiros de persoas volveronse dar cita onte domingo en Cabo de Cruz para asistir á festa de exaltación do mexillón que regresaba despois de 8 anos sen celebrarse. Os asistentes puideron desfrutar das máis diversas preparacións deste molusco, aínda que a estrela unha vez máis volveu ser a receita de toda a vida, o mexillón ao vapor. O mexillón volveu a reinar en Cabo de Cruz e conseguiu atraer a miles de visitantes. Había ganas desta festa despois de 8 anos sen celebrarse, converténdose así unha vez máis nunha das citas gastronómicas máis multitudinarias das que se celebran por toda Galicia. Bueno, a verdade que espectacular, o sea, non esperábamos tanta xente, sabemos que vai haber moita xente, pero que estamos desbordados, pero bueno, con traballo todo se saca adiante. Agora toca que a xente, sobre todo coma mexillón, que disfrute e que poñamos en valor este produto que é tan bo das nosas rías. A organización preparou diversos pratos para degustar o molusco rei das nosas rías, como o caso de empanada, vinagreta ou incluso hamburguesa, aínda que o prato con máis éxito foi o de toda a vida, o mexillón ao vapor. É unha vinagreta de encurtidos con sandía, a verdade, así é unha parte máis innovadora. Temos o famoso, mexillón ao vapor, temos unha empanada de mexillón e tamén temos unha cuarta elaboración que é unha hamburguesa de mexillón tamén. Así un pouco para mezclar a parte innovadora ca parte tradicional. Mexillón ao vapor, un pouco de todo, empanada, está todo rico. Recomenda a xente que po ano ten que vir aquí. Como lle recomenda? Hombre, que menos sea, isto é lo más de lo más. Cabo de Cruz é o máximo. Está muy bien, la verdad, muy buen menú. Cal comeches? Muy bien, muy bien. La empanada, los mejillones, la hamburguesa, el picadillo, estaba maravilloso. Dende a organización da festa, na que ademais do Concello e a Consellería do Mar, se implicaron tamén as asociacións de mexilloeiros Asme Cruz, a Marxa, a Mebarraña, Virxe do Carme, o Mega e a Boirense. Destacouse o éxito acadado nesta edición. Xunto ás autoridades locais, co alcalde José Ramón Romero á cabeza, non faltaron a esta cita a directora do Intecmar, Covadonga Salgado, en representación da Consellería do Mar, e o presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso.
Volve a festa gastronómica dos produtos do mar da Illa de Arousa. Despois do éxito da primeira quenda da cita, os stands ocupan dende hoxe o paseo marítimo do Xufre. Ata o 21 de agosto poderán degustarse os produtos do mar da illa, dende ameixas e camaróns, pasando por berberechos, polvos, sardiñas ou un mexillón. A cita está organizada polo Céltiga Fútbol Club, que aproveita a festa para recadar fondos que lle permitan manter durante o ano a súa actividade deportiva. Todo producto local, todo rico y comida de aquí. ¿Desde dónde venimos? Desde Madrid. Desde Madrid. ¿Venís a propósito de esta fiesta? A propósito. Todos los años venís? Todos los años venimos. Aquí vimos os galegos que sabemos que cando aquí fai mal tempo, os guires marchan e vimos nos comer a paella aquí, Yo tengo ganas de comer pulpo. Son dos que máis anos levo con o tema das festas gastronómicas, sí. Todo un traballo de bastante tempo, o sea, toda a preparación, compras, planificación, eso non se fai nunha semana, eso levamos 2 meses xa con este tema, e bueno, para que pase co que pasa ahora, ¿no? Pues mira, me voy a comer un pulpo, unas tamboriñas, unas navajitas y me falta el pan y el albariño. Somos de Pamplona, pero esto nos encanta, nos encanta, nos encanta. Hemos comido pulpo a la feira, mejillones, varias cosas, no me acuerdo ya, muchas, muy rico todo. Ben se ve, de ano tras ano a festa vai a máis, A Pobra vive estes días unha das súas festas máis importantes, o Carme dos Pincheiros. Durante toda a fin de semana e mesmo hoxe, xornada festiva na localidade, desenvolveronse un gran número de actividades dirixidas a satisfacer a todo tipo de públicos, dende pequenos a maiores. Os festexos do Carme dos Pincheiros arrancaban o pasado venres pola noite co pregón, dende o balcón da Casa Consistorial, este ano a cargo de Francisco Davila, CEO de Mobalco, unha empresa punteira da localidade dedicada ao deseño e fabricación de mobles. Quixemos que este ano fora un representante do tecido empresarial, porque, bueno, nos parece moi importante non só desde o papel que representan desde o punto de vista económico, sino tamén desde o papel social que representan as empresas neste concello, non? Tampouco faltaron a súa cita os San Juerguíns, a tradicional festa da auga. Este ano máis multitudinaria se cabe que en outras edicións, e tampouco as Olimpiadas Pincheiras. Pero un dos momentos máis agardados por todos foi a procesión, que tiña lugar na xornada de onte domingo. A imaxe da Virxe do Carme ao seu paso polas rúas da vila estivo acompañada por miles de persoas. Non faltaron á cita diversos grupos de música e baile tradicional, así como a banda da Brilat, que acode puntualmente á Pobra dende hai xa anos para acompañar a Virxe no seu percorrido ata o porto. Alí un grupo de mariñeiros realizou a ofrenda floral en homenaxe aos mariñeiros falecidos. Os festexos chegaban hoxe ao seu remate. Na xornada de hoxe, os nenos foron os verdadeiros protagonistas, con diversos xogos e hinchables, e a festa da escuma na Praza Maior. Para rematar pola noite a actuación de Fillas de Casandra e o espectáculo piromusical. Tamén se viviu por todo o alto a celebración da Virxe do Carme esta pasada fin de semana na localidade sonense de Portosín. 2 días de festa, sábado e domingo, na que se mestura tradición, música e gastronomía. Onte pola mañá tiña lugar o traslado da imaxe da Virxe dende a igrexa ata o Peirao, onde se celebrou o oficio relixioso e de onde partiu despois en procesión polo mar, acompañada de numerosas embarcacións. A misa presidida polo alcalde Luís Soujo e o patrón maior Isaac Gaciño foi en homenaxe ao edil Manel Deán, recentemente falecido. Boiro acolle este domingo a 10ª edición da BTT Bealo Party. A cita organizada polo Club Deportivo Galicia Bealo incluirá tamén unha andaina. As previsións pasan por superar os 200 inscritos entre as dúas actividades. Esta mañá era presentada no Concello a 10ª edición da BTT Bealo Party. A proba organizada polo Club Deportivo Galicia Bealo terá lugar o domingo 25 de agosto. Nesta edición haberá 2 percorridos, un de 47 km e outro de 35. A saída producirase a partir das 9 da mañá dende os arredores do campo de fútbol da Lomba. Con respecto ao ano anterior, non, que se empezou, digamos, recorrendo a zona de
de Cespón e se foi hasta Neixón. Este ano inicialmente se vai hasta a zona da Candosa, xa tamén para que a xente que veña conozca tamén outro tipo de aldeas, digamos que en nome non suelen ser tan conocidas, pois zona da Candosa, despois baixase outra vez hasta Beluso, faise Cespón, Sandrenzo, Vista Alegre e demais. Este ano a organización recupera tamén a andaina, despois dun ano sen celebrarse. Incorporamos tamén a andaina, algo que, bueno, se deixou de facer no ano anterior, por circunstancias, que tamén discurrirá, digamos, por sendeiros da zona e da aldea de Bealo, San Ramón, e por aí tamén, pois, para que a xente que queira, pois, camiñar, non teña bicicleta, que queira dedicarse un peliño, pois, tamén a facer unha rutiña a pé, pois, conozca tamén sitios, pois, moi pintorescos, turísticamente moi apetecibles, pois, que temos ali na nosa zona, non? Dende o Concello, que colabora coa proba, destacaron a importancia deste tipo de citas deportivas, que ademais de promover o deporte, contribúen tamén a poñer en valor o municipio. Unha proba moi atractiva, a 10ª edición xa, é dicir, xa teñen experiencia en canto a esta proba, e animar pois aos participantes, que estou seguro que van a ser numerosos. Os da andaina, ainda están inscribindo a xente, pero da bicicleta sí que estou seguro de que incluso o último día se vai inscribir moitísima xente, como así ocorreu o ano pasado, que se inscribiron unhas 30 personas ese mismo día ali no propio campo de fútbol. As inscripcións continúan abertas, podéndose realizar a través de bealopartywordexpress.com. Para aqueles máis preguiceiros, cabe a posibilidade de inscribirse o mesmo día da proba, momentos antes da saída. Falámoslles agora de baloncesto. Noia acollía esta pasada fin de semana nas xornadas do sábado e o domingo unha nova edición do torneo 3x3 na Rúa Memorial Agustín Pérez Tinín, organizado polo CB Noia. A actividade coa que colabora o Concello desenvolveuse como é costume na Alameda. Nela deronse cita máis de 70 equipos de categoría sub-12, sub-16, senior e veteranos, chegados dende diferentes localidades galegas. Na xornada do sábado disputáronse as clasificatorias e xo domingo os cruces e finais de cada unha das categorías en competición. Cos deportes despedimos a edición de hoxe das Novas do Día. A actualidade volve mañá a Canal Rías Baixas a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.